Este é o estado actual da rúa La Meiriña. No ano 2018, o Concello de Poio aprobou o proxecto para reformar este vial. Así é todo, a día de hoxe continúan as fochancas. Por iso, o Partido Popular de Poio achegouse hoxe ata aquí para reclamar unha actuación integral na rúa. O que máis nos indigna e o que máis nos sorprende, e sobre todo non encontramos explicación, é que esta rúa ten aprobada desde 2018, desde xuño-xulio de 2018, unha actuación por un valor superior aos 200.000 euros. A día de hoxe non ten moito sentido que cunha inversión aprobada de máis de 200.000 euros, pois estemos nestes momentos nunha das rúas máis deterioradas do noso Concello. Creemos que é unha falta de respeto. Vamos a presentar unha moción no Concello no próximo pleno para que se actúe xa nesta estrada, para que se escoite os veciños e sobre todo para que se solucione tanto problemas de inundacións, aquí hai esa atasca de forma continuada cando hai moita choiva, que actúen, en este caso, nunha actuación integral nesta rúa e, sobre todo, que utilicen eses 200.000 euros para solucionar este problema. Os veciños están fartos de que o Concello faga oídos sordos a este problema e que traten de tapar con pequenos parches os diferentes fochos. Xogaron o pito-pito gorgorito, a este botamos de asfalto, a este non lle botamos asfalto. O que pasa que chegaron con un capacho, botaron asfalto, non pisaron nin nada, e os 2 días os coches pasan, as rodadas dos coches levantan o asfalto e dentro de 2 días, como chova, vamos a estar igual que antes. O deterioro da rúa non só provoca consecuencias nos vehículos que pasan a diario por aquí, senón que ademais será tamén estragos nas súas vivendas. O veciño da casa tuvo que pintar 2 veces a casa por fora e por dentro tuvo que poñer paneles de antihumedad porque con salpicar seguido por dentro estropeábase a pintura. A outra veciña tuvo que cambiar ventanas porque as pedras saltan e dan nos cristales e rompen. Eles non fan nada, é un pasotismo increíble. Na rúa La Meiriña hai alrededor de 80 casas e por aquí pasan a diario medio centenar de coches. Por iso os veciños piden unha solución urxente. Estamos cansados de que non nos fagan caso, estamos cansados de que a eles todos lle da igual. Parece que só veñen a Xunta a sacando queren o voto e non é así. Estamos os 4 anos estamos aquí pagando impostos e queremos solucións para os problemas que temos no pueblo.